Xa sei que Fante ten de todo no seu maletín, pero ti crees que nos dará un barco? Un barco ou unha nave espacial. Eu creo que con calquera dos dous poderíamos ir ao Polo Norte. Sigo pensando que para ver pingüíns o máis fácil sería mirar en internet. Pero así non saberemos se son robots. Ei, mirade, Fante está bailando. Veña, vamos todos a bailar. Que pasa? Non estaba bailando, I was not dancing. Estaba facendo gimnasia. Xintasia. Xinlasia, Nina. Fante dixo xinlasia. Non, linda, gimnasia. Gymnastics. E iso que é? É a repetición de determinados movimentos para manter unha boa forma física. Forma física. Unha boa forma física é a maneira que temos de dicir que o noso corpo está san e non se cansa. Entón, ter unha boa forma física é como ser un robot con pilas novas, non? Mais ou menos. Se queredes, podedes facer un pouco de ximnasia comigo. Gustaríavos? Queredes? Sí! Imos empezar cun quecemento. Como queiras, Fante, pero eu non teño frío. Non íamos facer gimnasia. Sí, eu prefiro a ximnasia. Xa teño bastante calor coa miña alá. Xinlasia, xinlasia, xinlasia. O quecemento son pequenos exercicios e estiramentos para que non nos magoemos ao facer gimnasia. Por iso se fai antes. Caramba, si que é complicado ser gimnasta. Quizáis deberíamos ler primeiro o manual de instruccións ou tomar apuntamentos para xa se tal mañá empezar coa ximnasia. Non fai falta. Xa veredes. É moi fácil. It's very easy. Preparados, mozos? Sí. Veña, repetide comigo estes movementos. 1, 2, 3, 4. Moi ben, Kids, very good. Seguide o ritmo. 1, 2, 3, 4. A min lémbrame as clases de baile de tupa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ben, é hora de empezar co seguinte exercicio. É moi importante non parar. We don't stop. Pois imos alá. E 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Para non subir ningunha escaleira, estou canso como se subise a unha torre. Isto é moito mellor que subir escaleiras. E logo, para ter músculos nas nosas rodas. 2, 3, 4. Non, porque se subise por unha escaleira xa caería. Isto evítame moita dor. E outra vez máis. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Isto da gimnasia é demasiado cansado. Tutu, non tes nada de espírito xirafil. Así nunca che medrará o pescozo. Alade, rapaces, que nos facedes perder o ritmo. Estades facendo moi ben. Agora imos dar unhas voltas ao redor da casa. Ben, iso parece fácil. Por un momento pensei que non chegaría a ser un gimnasta. Ai, como se nota que non és unha xirafa. Pero non te preocupes, sempre podes ser revisor de tren ou camioneiro. Que? Non entendo. Digo, porque así poderías ir dun lado ao outro sen cansarte. Está claro que o exercicio non é o teu. Ei, que só tiña un pouco cansada a roda. Ademais, ti estabas tan canso como a min. Calma, agora cada un levará o seu compañeiro ao lombo durante 3 voltas. Despois cambiades, así poderedes descansar. Pido a Nina. Non, eu pido a Nina. As regras din que quen o diga antes gaña. Xa, pero eu pensei no antes. Iso é un empate, teremos que botalo a sortes. Vale, que che parece xogar a pedra, papel, tesoira? Ao mellor de 3. Rapaces, deixade de falar e empezade a correr. Linda e Nina, xa vos saca moita vantaxe. Nina, Nina, Nina. Oh, pero biches que forte é Nina. É porque ten unha boa forma física. Good physical fitness. Upa! Vamos, Tutu, polo physical fitness. Pero que... Ai, ai, ai.
Desde logo, Tutu, non sabía que eras tan débil. Veña, agárrate, que xa verás o que é unha xirafa cabalgadora en acción. Ben, agora que estamos todos, é hora de empezar cunha hora de ximnasia. An hour physical training. Unha hora máis. Claro, xa vos dixen que primeiro faríamos o quecemento para non magoarnos nin lesionarnos durante a ximnasia. Pero se eu non podo case moverme, dóeme todo. E a min tamén. Comigo non contedes. Marcho. Espérame, Tutu, eu tamén marcho contigo. Boa forma física. Boa forma física. Isto non pode ser san. Eu o que estou pensando é que se isto era o quecemento, como será a ximnasia? Non o sei, Rafa. Mellor fuxir mentres puidamos. Sabes, estiveno pensando e creo que eu tamén serei revisor de tren.